Ola, son Monti Castiñeiras. Son de Santiago de Compostela, igual que Maruxa e que Coralia. Cando era pequeno non tiven audiovisual nas aulas. Seguramente se o tivese, hoxe sería unha mellor persoa. Así que dende aquí quero manifestar o meu apoio ao proxecto escolar de audiovisual nas aulas Ollo Boi e facerme cómplice deles. Animaríavos a todos a que tamén o apoiásedes. Un saúdo.